Grazas. Quero comezar esta primeira intervención saudando tamén o resto da corporación e, por suposto, o nutrido público que hoxe nos acompaña, o que supón unha evidencia notable de que o asunto que imos debatir neste pleno é de gran relevancia, de gran importancia para os veciños e para as residentes de Ribadeo. Hoxe estamos neste pleno extraordinario solicitado pola oposición ao completo para aclarar o acontecido coas talas ordeadas polo Concello en diferentes lugares, singularmente no Colexio Gregorio Sanz entre o 31 de outubro e o 5 de novembro, na Praza de Pancho Maseda e, por suposto, tamén a eventual reforma do Parque do Campo de San Francisco. Estamos aquí celebrando este pleno, solicitamos unha vez máis toda a oposición en conxunto, porque vostede, como alcalde, non foi quen de dar explicacións convincentes a este grupo municipal nin a todo o pobo de Ribadeo, a pesar das aclaracións solicitadas reiteradamente desde o primeiro día, nin aos diferentes colectivos veciñais que puderon observar en primeira persoa a súa forma prepotente de levar este asunto e de tratalos como ciudadanos de. Hai unha evidencia que está perfectamente clara. E é que vostede ten un problema coas zonas verdes e coas árbores de Ribadeo. Non hai máis que remitirse a unha serie de feitos obxectivos, como eu vou comentar a continuación. O primeiro destes feitos é que as cortas, ou mellor dito, as talas, prodúcense por orden caprichosa de vostede como alcalde entre o 31 de outubro e o 5 de novembro, como xa dixo, con pretendida ocultación de facelo sin que ninguén se enterase. Pero, como non lles deu tempo rematalas, tamén houbo que facelas en horario lectivo, creando unha evidente situación de perigo, empregando maquinaria pesada e perigosa que quedou tirada de calquer xeito e ao alcance de calquer rapaz, incluso sin plan de seguridade. Por outra banda, o alcalde dice máis adiante que foi a directora quen solicitou a tala mediante unha chamada á alcaldía do día 30 de outubro e que a partir dese momento é cando o alcalde e o concelleiro de Medio Ambiente visitan o centro na compañía da directora e máis duns técnicos dunha empresa externa. E aquí salta unha dúbida que nos ten que aclarar vostede. Si isto se fai o día 30 de outubro, como manifesta reiteradamente a petición da nosa información e documentación, como é posible que o informe desa empresa externa que encarga o Concello apareza datado o día 7 de outubro do 2024? Si lle encargan os traballos o día 30 de outubro, si fan a primeira visita por este motivo o día 30 de outubro, como é posible que esa empresa teña xa elaborado, redactado, entregado un informe ao Concello datado pola persoa que o asina do 7 de outubro? Está claro que aquí alguén minte, alguén minte. E todo parece indicar que é vostede o que minte. A estas alturas tamén xa non sorprende ninguén. Si isto pode parecer pouco, quédense tranquilos, que aínda hai máis. A lista do resultado desa primeira visita, ordénase á técnica de medio rural do Concello que faga outra visita para inspeccionar, para redactar un informe sobre a situación das árbores e as medidas que procede a adoptar. Por suposto, esta técnica redacta un informe baixo o seu criterio datado o 8 de novembro, é dicir, despois da tala que vostedes mandan facer. Volvo a dicir, o 8 de novembro, a técnica de medio rural entrégalles a vostedes uns informes, e evidentemente ese informe é posterior á actuación da tala que vostedes ordenan. Pero nese informe tamén hai varias cuestións moi importantes que debemos aclarar. A técnica afirma que recibe o encargo verbalmente o día 31 de outubro. Nese informe, de todas as árboles dese espazo, tan só se indica que en tan só dous exemplares se aprecian signos ou síntomas de estar en secos ou de alguna enfermidade. En tan só dous exemplares de todo o entorno do Gregorio Sanz. E tamén se indica nese informe que reiteradamente, de forma destacada, o que se necesita é realizar traballos de poda. Nunca de tala. Traballos de poda. E, lóxicamente, tamén indica o informe, eses traballos de poda resolverían as consecuencias que podían estar afectando a outros ámbitos. Entón, resumindo, temos un alcalde que dice que actúa segundo o que se recomenda nos informes que encarga, pero minte, é unha evidencia que minte. E minte porque os informes, en primer lugar, son posteriores á actuación da tala que vostedes encargan. En segundo lugar, os traballos que se mandan facer neses informes, os traballos que se recollen e que se recomendan neses informes non son os que finalmente ordenan facer. Non tenen nada que ver. O que demostra, ademais, que Que vostede como alcalde está mentindo e leva mentindo aos ribadenses neste asunto e, por suposto, tamén noutros asuntos. Demostra tamén unha actuación que ademais é irregular, non só irregular, incluso sería ilegal, porque ordena facer algo en contra dos criterios que indican os técnicos, poñendo en risco, digo unha vez máis, en situación de perigo aos alumnos, aos profesores e á comunidade educativa neses momentos. Xa lles dicía que hai máis, que aínda hai máis, porque é cando nota a presión do noso grupo, despois de solicitar os informes e o acceso ao expediente e a todas as actuacións, despois da presión dos vecinos e despois de seguir demandando pola nosa parte unha vez máis que se nos solicite, que se nos facilite unha serie de documentación, porque na primeira vez o único que nos aportan é unha documentación e información incompleta, por eso volvemos solicitar que se nos facilite como e cando entrou no Concello o informe de Servitel, que é esa empresa externa a que me refería anteriormente. Curiosamente, a mesma empresa que ao final realiza os traballos da tala, é que, vamos dicir tamén claro, a parte da tala fixo tamén máis traballos. Encargouse de desfacer o muro perimetral que todos pudemos ver. E digo máis cousas tamén: copia do escrito da solicitude presentado pola directora do centro, copia dos contratos asinados coas empresas ás que se lles encargaron os traballos, e aínda hoxe ninguén nos informou de canto nos custou todo isto. Só despois desa presión exercida polo noso grupo e polos diferentes colectivos sociais é cando pon vostede a guinda no pastel. E ese momento é cando pon vostede a guinda no pastel, porque nese momento, justamente nese momento, é cando vostede lle traslada toda a responsabilidade á directora do centro. Nese momento, transcurridos xa varios días, cando nota a presión, cando observa que este asunto lle está queimando, que lle queiman as mans, decide afirmar e acusar á directora de ser ela ni máis ni menos de quen solicita a tala. Acusa a directora de ser ela ni máis ni menos de quen solicita a tala. Así o recolle vostede no documento oficial, que é a dilixencia de alcaldía do 8 de novembro, e así o manifesta noutros moitos momentos e lugares. O que fai, señor Vega, con esta actuación é que teña a dubidosa honra de ser o único alcalde deste país no que a directora dun centro educativo da súa vila teña que sair públicamente e enviar cartas aos pais e nais dos alumnos aclarando o acontecido e informando das mentiras proferidas por vostede. Entón é lógico que con todos estes antecedentes, con toda esta aberración cometida por vostede, provoque que emerxan á superficie sospeitas máis que fundadas da reforma do campo e do Parque de San Francisco. Fundadas porque todos os que aquí estamos vimos e coñecemos a súa forma de actuar, facendo oídos xordos e ninguneando a AMPA do Gregorio Sanz e aos diferentes colectivos de vecinos. Todos os que aquí estamos vimos de que maneira se realizou a obra da Praza de Pancho Maceda. Todos nós soubemos da consignación de recursos económicos nos orzamentos do 2024, concretamente 200.000 euros para a reforma do Parque de San Francisco. Todos pudemos ver a realización de medidas topográficas no parque e revisión dos técnicos na rúa Clemente Martínez Pasarón. E, por suposto, tamén todos pudemos escoitar e ler as súas declaracións nos medios de comunicación desde a súa chegada á alcaldía, manifestando como principal preocupación que o camión da Panorama non entraba no cantón e que eso non podía ser, que eso había cambiado. Como xa sabemos que vostede é unha persoa da que un non se pode fiar e así nos o ten demostrado a diario, insisto, neste asunto e moitos outros, exixímoslle que aquí no pleno do Concello, diante dos representantes das diferentes forzas políticas, diante dos colectivos e persoas presentes no público, nos explique claramente si hai algún proxecto de reforma do campo e do Parque de San Francisco ou dos arredores, e que no caso de que non exista a día de hoxe, dada a relevancia que este espazo ten para o Ribadeo, como espazo de lecer, como espazo de divertimento para a poboación actual e para futuras xeracións, se comprometa públicamente a que calquer proxecto ou intención de reforma actual, próxima, inmediata ou futura, se expoñan públicamente e se atendan as propostas e as suxestións dos diferentes colectivos e agrupacións de Ribadeo. E para aclarar todo isto, vaime permitir que para que non teñamos que facer o esforzo sobrehumano para facer unhas festas, é dicir, cerrar rúas, potallar, sacar os camións, que é complicado. Claro, que parece que non, pero o camión de onte, pois costou moito sacalo e pois Parque. Esa era a seguinte pregunta. Xa sabía como ir as cousas, entonces xa che pregunto eu, respondo eu. Pois sí, xa tivemos unha reunión o día 4 deste mes e xa temos unha proposta moi seria, un proxecto moi ben traballado, repercute esa decisión en moitas persoas. Estamos a falar do parque dos nenos, do parque de o Xardín ou de todo? De todo. Estamos falando Tremendo vai ser, San non? Francisco. Vai ser tremendo, a levantar todo o parque. Sí, non se pode visualizar unha plaza única cando temos tres. Temos a parte do parque, temos a rúa con tráfico, temos unha zona de árboles e temos outra casi plaza dentro do Concello. Tres plazas que non fan unha, porque imposibilita a plaza que queremos para Ribadeo é a que ten que comunicar directamente San Francisco e que ti visualices perfectamente o concello. Casi nada, por si non quedaba claro. Recoñécese vostede, señor Vega, nesta entrevista da COPE, recoñece que é vostede quen fala, que é esta a súa voz e que son estas as súas afirmacións? Ou, como ocurre en moitas outras ocasións, vai negalo todo, como fai sempre? Mas só me queda dar lectura á proposta que presentamos para debatir neste pleno. O abeiro do indicado no artigo 46 da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, os concelleiros e concelleiras Pablo Vizoso Galdo, Vicente Castro Reigosa, Raquel Ferreira Álvarez, Marcos Antonio Villamil Martínez, Martín Graña Pérez e Marta García Rey, representando máis dunha cuarta parte da Corporación Municipal, solicitamos a convocatoria dun pleno extraordinario para tratar o seguinte punto único. Primeiro, debate e aclaración sobre o acontecido coas cortas de árboles en diferentes lugares do Concello e a manifestada intención do proxecto de reforma sobre o campo de San Francisco. Nas últimas semanas e meses asistimos á tala indiscriminada e sorpresiva en diferentes lugares do noso Concello, que afectou especialmente ao Centro Educativo Gregorio Sanz e á Praza de Pancho Vázquez. Todas estas actuacións provocaron a indignación e a reacción social de diferentes colectivos. Ademais, nos últimos meses, recibimos a través dos medios de comunicación e en conversas información sobre a intención do Goberno Municipal de acometer unha reforma integral do campo de San Francisco. Polo exposto, proponse debater o punto e aprobar os seguintes acordos. Primeiro, paralización inmediata da tala de árboles, para casos debidamente xustificados con informes técnicos previos, e segundo, calquera actuación hipotética ou futura sobre o campo de San Francisco deberá contar coa exposición pública previa á licitación do mesmo para permitir a participación da veciñanza. Isto é o que nos trae hoxe a este pleno. Moitas gracias.